Fixeronme unha presentación do galego en internet no instituto e puxeron un vídeo vosso. En que instituto? Ojalá sea o meu faltame ao respecto, David. O meu objetivo na vida que un instituto presencie como insulto a David. Son do Carrasco, en Cangas. Buah, estaría guapísimo ir a un instituto con Cibrán a dar unha charla, Non vos volven a chamar nunca. O sea, é o malo. Cala, eu non sei dar unha charla. Ti podes explicar todo o que non se debe facer na vida. Todo. Esa é verdade. Pero non van facer caso, tío, porque eu acordo cando viñan os de non debedes beber na taza. E mira, o animal se con animal. Tío, non se debe. Cibran, esto omite, nesta parte omite. No, que lle vas dicir? A ver, meu, eu de vos non bebía, pero ben, a nadie amarga un dulce. Soy profesor en unha escola de diseño. Podrías poner un vídeo de Davis. Para diseñar o qué? Un porco. Como jabalí. Alabaré, alabaré. Alabaré a mi señor. Eu tiño unha jata encima, isto un pouco jodido. Os gatos son falsos, xo decía miña abuela. Mar falso as personas. Esto tamén omitido nas charlas dos institutos, Claro. Mira, non sei a quen poñerme. Vou poñer este que é a primeira vez que O que uso. podías poñerte un bozal, que falas máis que Dios. Mira, vouche meter unha lavasada, chaval.